As familias de cuarto de infantil do Colexio Piñeiriño de Vilagarcía fixéronse oír hoxe en Pontevedra. Concentráronse as portas da delegación da Xunta na cidade para despois facer entrega das máis de 3.300 sinaturas que apoian a súa reclamación, o desdobre da aula. Non é o mesmo que unha mestra dedique o seu tempo a 24, neste caso, que a 9 ou 10 rapaces. A atención é máis eficiente, máis individualizada e que con tantos rapaces iso é inviable, aínda que a mestra ou mestre queira facer ben a súa labor, porque seguro que o vai facer, é que é inevitable. O que fai tamén é cargar estrés sobre o profesorado, non? Actualmente a aula conta con 19 alumnos, 3 deles con necesidades especiais. Eles computarían o dobre a hora de marcar a ratio, polo que o número de pequenos ascendería a 25. O máximo fixado está en 20. O ano pasado fixeron un desdoble a nivel interno non oficial a través do plan MEGA, e o que queremos é que realmente ese desdoble sexa por fin oficial e que o fagan de forma escrita, porque o ano pasado tamén nos decían que iba a haber un desdoble e o que fixeron foi un parche aí mal cosido. Despois desta experiencia reclaman que a Xunta se comprometa por escrito a realizar este desdobre. Tivemos unha reunión con César Pérez Ares, ¿no? Sí. Bueno, nesa reunión sí que nos di que pode haber desdoble para, bueno, que pode haber 4 aulas para o centro, pero non di claramente onde vai haber esas 4 aulas, todo de forma verbal como fixeron o ano pasado, nada oficialmente nin por escrito. Tras a entrega hoxe das sinaturas, a súa intención é agardar o peche do período de matriculación para coñecer cal é o número final de alumnos que estarán en cuarto de infantil. Se a situación non cambia, non desbotan unirse outros centros escolares da contorna con reclamacións en marcha para facer máis forza. Estamos en conxunto con outros centros da contorna, o CEI San Clemente en Caldas, Valle Inclán en Ogrove, o CEI Alomba en Vilagarcía, tamén o CEI de Rubianes que está reivindicando o horario, para ver se facemos algunha reivindicación e movilización conxunta, a ver se entre todos loitamos pola calidade e mellora da educación dos nosos fillos.